reservamos su voto favorable a esta iniciativa. Desde que comenzamos a debatir neste pleno a contrarreforma que PP preparaba contra os dereitos das mulleres, hoxe a diferencia é que xa coñecemos o contido desa contrarreforma, que non é unha contrarreforma ao uso, sino que se trata dunha nova lei que xa nada ten que ver cos dereitos sexuais das mulleres e que deroga a anterior, como xa se dixo. De feito, o proxecto de texto legal ten un novo título, que xa se dixo aquí tamén, ante o proxecto de lei orgánica para a protección da vida, do concebido e dos dereitos da embarazada. O que omite o texto é que para proteger as embarazadas e os seus fetos non é necesario desproteger as mulleres que non queren estalo. Este texto é unha aberración e resta dereitos humanos. Primeiro resta dereitos as mulleres, nos degrada como seres non capaces de tomar unha decisión sobre as nosas vidas e sobre os nosos corpos, porque o aborto queda limitado neste texto a algunhas violacións e dano físico ou psíquico para nai que sexa perdurable no tempo. Limítase nas violacións porque só se contemplan as 12 primeiras semanas. En o caso, isto é moi importante, de que fora denunciada. Isto é unha absoluta barbarie. Non ten outro nome, cando sabemos que a maioría das violacións non son denunciadas, primeiro, polo medo da víctima e, segundo, polos escasos medios que o sistema lles proporciona ás mulleres para denunciar, para defenderse e para mellorar psicolóxicamente. Porque vivimos nun sistema heteropatriarcal onde se cuestionan as víctimas e se premian os agresores, onde as mulleres abusadas teñen que demostrar ser violadas e onde todavía se les está cuestionando si era provocaría esa violación. Isto pasa todos os días. Esta é a sociedade na que vivimos e o Partido Popular pretende que as mulleres violadas teñan que ter unha denuncia previa para poder abortar. É nauseabundo e vomitivo. Igual que o é, que só se pode abortar sin danos físicos ou psicolóxicos perdurables no tempo. Quen vai a demostrar iso? E para restringir máis ainda este suposto, o Partido Popular ideou unha tortura para as mulleres que queiran acollarse. A lo menos por tres profesionais diferentes van ter que pasar, dous distintos ao que vai a realizar o aborto. E non poden, ademais, traballar no mesmo centro, o máis difícil todavía, na tortura ás mulleres. Ademais, vostedes van a obrigar a meditar unha semana. ¿Meditar o qué? Que queren decidir sobre que queren facer coa súa corpo, coa súa vida. Que queremos decidir sobre os nosos corpos. É unha auténtica tortura que cavar esta lei co seu apoio moral, co seu apoio público ou co seu voto será cómplice de tortura, torturadores e torturadoras. Díganme, señorías, que vai pasar no caso de que unha muller se poida acoller a este suposto por dano psicolóxico perdurable no tempo? Que avais legais vai ter esta muller cando vai ter un informe que di que ten danos psiquiátricos perdurables no tempo? Que vai pasar se ten máis filhos ou fillas? Van poder retirar de custodia destes menores? Que vai pasar que non teña calquera litixio legal? Evidentemente, os profesionais tampouco queren levar a carga, como é lógico, de ter que valorar a estas mulleres, porque primeiro non é a súa función e ademais vostedes os amenazan con penas de cadea se incumplen as valoracións. As menores, ademais, se les vai prohibir decidir se os pais están en contra, porque vai ser un suiz ou unha suiza a que decida sobre a súa vida. Ainda que na casa lle peguen, ainda que na casa a violen, só un monstruo pode creer que isto é bom para ninguna muller. O suposto de malformacións tampouco aparece, a lo menos por agora. Quén é este goberno para obrigar a nacer a un ser humano que vai pasar por terribles sufrimentos? É unha barbarie obrigar a nacer a alguén para sufrir e, ademais, para deixarlo desprotexido, como constatan os sobrecortes en sanidade, en dependencia, en benestar. Pero, de todos modos, é máis que probable que rematen incluindo este suposto. Xa adiantábamos aquí tamén no pleno do 28 de maio, cando eu mesmo advertía do uso da técnica do globo sonda do Partido Popular. Porque non existe ningún diálogo en torno a este tema. Primeiro, porque, obviamente, nos non imos negociar recortes de dereitos e menos nos dereitos das mulleres. Pero, segundo, porque, ademais, como xa se comentou, para o Partido Popular nunca existiu ese diálogo. Estiveron en contra da lei do 2010, pero ademais estiveron da lei en contra da lei do 85. Ese consenso que vostedes apelan é mentira, nunca existiu e o recurriron ante o Tribunal Constitucional no ano 85. Non lles deu a razón e agora peñen impoñer o que a xustiza non lles
nos permitiu faltarse 30 años. As mulleres non imos parar.